O voceiro do Grupo de Goberno de Lalín, Román Rodríguez, anunciou que lle van solicitar a demarcación de estradas do Estado en Galicia a urxente remisión ao Concello do proxecto de vías lentas en mellora de interseccións na Estrada Nacional 525. Segundo Rodríguez, existe unha gran intranquilidade entre os posibles veciños afectados e a día de hoxe non hai información sobre a iniciativa. Neste senso, asegura que é lamentable que os socialistas se preocupen máis de sacarlle rendemento político a unhas obras que se dilatarán durante moitos anos e lle den as costas aos veciños despreocupándose polos prexuicios que van sufrir. Respecto do rebaixe da AP53, o voceiro popular recordou que o Ministerio de Fomento é o único responsable da peaxe estratosférica que abonan os usuarios da autoestrada. Engadiu que o Partido Popular buscará solucións para tentar reducir ou eliminar a peaxe, pero sempre que o Ministerio ceda as competencias á Xunta.